y al banco de alimentos por honrarme poniéndome este peto de voluntario en la gran recollida este ano. A verdade que Alianta sí que foi un pouco María Castro, que fomos compañeros na universidade, temos amizades daquelas, e dixo, tens que axudar esta xente, que son maravillosos, e a verdade que sí, aquí estou, e un pouco co reto deste ano, non? Que a verdade que é un proxecto que a mí me gusta moito, porque creo que todos debemos de axudar, e non se nos debe escapar que moitas veces podemos axudar a xente que está moi cerca de nós, e que, por desgracia, pues necesita axuda. E, bueno, pues dentro do traballo que fan eles durante todo o ano, que é que a polo antes a ver se enchemos instalacións de comida, fan unha gran campaña, que é esta de Nadal, na que, bueno, pues esta vez me van a utilizar a mí, non sei se por as máis grandes, para levar moitas bolas con alimentos, ou non sei, porque a verdade é que a cifra é importante, estamos tratando de recadar mínimo 325.000 kilos de comida. Ti, mínimo. Paraches que se iban... Home, hai pique, o sea, eu quero superar... Ah, claro, a ver, eu son deportista e toda a competitividade está. Entón, en Carlota Corredero, ano pasado, conseguiu 325.000, eu teño que superar, o sea, isto é unha cousa personal. É máis, como falte uns kilos ao final, xa me veixo eu correndo para recollelo. Sí, bueno, dentro deste pique sano, que creo que por unha boa causa, pues nada, animar a toda a xente a que participe nisto, que se precisa moitos voluntarios, pues sobre uns 2.000, se temos 3.000 tampouco pasará nada, e sobre todo hai zonas que estamos máis necesitados, que son Redondela, Moaña, Porriño e Pontevedra. Pontevedra, a miña cidade, que non se diga. Nada, que a xente que colabore como poida. Eu creo que facer de voluntario é bonito, porque aparte ahora que estamos todos con esta situación que parece que o mundo é horrible, que se vai acabar todo, pois creo que estando voluntario veremos que a xente é solidaria e que a xente máis boa do que pensamos, e os que non poida o mellor dedicar 4 horiñas ese día a recoller de alimentos tal, pois que traen alimentos que serán benvidos todos. Por suposto, pues, tipos de alimentos menos perecederos posible, pues, galletas, leite, cacao, que amaña moitos desaúnos e moitas cenas, e despois, pues, garbanzos e todo eso. Esto sí que é un detalle importante, porque moita xente, claro, dá un kilo de garbanzos ou de arroz, pero interésenos sobre todo o que veña precociñado en latas, porque, claro, se alguén non ten cartos para mercar alimentos, pues, mellor, por tampouco ten cartos para preparar esos alimentos. Entonces, todo o máximo que veñan preparados con servo está, pues benvidos serán, e animar a xente, que creo que, bueno, pues vai ser dous días moi grandes, o 31, e creo que se van, bueno, creo que algo bo, e sempre se, que non sei que facer para axudar, pues mira, levanto o cu do sillón e vente, e creo que vades poder, con moi pouco, vades poder axudar moi.